A vida da batea recollida en documental Mulleres Salgadas e Pablo Chouza recollen o día a día de Celia Arbón no filme titulado “Mesillonaria". A muller sempre estivo presente no mundo do mar, tradicionalmente no marisqueo. Na actualidade, a presenta femenina ampliou outras ramas do sector, como é o caso do bateiro. Para dar visibilidade a esta realidade, Mulleres Salgadas apostou por realizar un documental no que se reflectirá o día a día dunha muller bateira, neste caso de Celia Arbón o da man de Pablo Chouza, e, bueno, pois ele propuxo nos, a idea principal, non? que era visibilizar o papel da muller na batea, e, e bueno, un pouco tamén o levar ao tema da tradición, o barco de madeira, e, bueno, digamos que se deron todos os parámetros necesarios comigo, non? para cumplir eses esas ideas non que teña el un pouco do, do corto que quería realizar. Pois como vivo do mar, teño, bueno, levo toda a vida nel, basicamente, son muller, e desde logo temos bueno, un barco de madeira, pois, bueno, pois baseouse un pouco na, na miña experiencia. Tamén se recollen máis testemunhas. Unha señora maior, Flora, e Gerardo das Astilleros Triñanes, e, Xaquín, e Xaquín como parte digamos técnica biológica non? Do, do sector. E, nada, o corto, pois, pues, ben máis ben, pois, pues, como dándolle unha volta á cabeza do, do, do que era e do que é. Non sei, para facerche pensar, non? Ainda que para verlo en aberto, ainda hai que esperar. De momento non está publicado, supoño que non tardaremos moito, pero eu, eso basicamente, o, o falar da muller, que, bueno, como eu dixo, sempre estuvemos, non? estuvemos máis das que estamos, pero eso, eh, recoñecer do a súa parte, digamos que teñen e que tiveron eh en salzar un pouco, bueno, as bateas, non, ao fin e ao cabo que é o que nos dá de comer aquí na, na Barbanza. A curta titulada Mexillonaria é unha peza moi visual. Vese o que é o, o que é o proceso do mexillón. Hai certas imágenes máis antiguas onde si sí, tratan de min realmente eh, de como vivín pero todo moi visual, non? Entón, pois, eh, pois, para velo, basicamente, para velo realmente. E claro, desde Mulleres Salgadas, pois, sempre sempre estamos e eh, seguiremos estando, non? En, en visibilizar o papel da muller e eh, en seguir con este tipo de proxectos. Mulleres Salgadas proxectará unha vez máis a curta como mínimo para seguir amosando a vida dunha bateira e darlle visibilidade ás mulleres no sector.